Recoñezo que ten vostede moito valor, Logo de facer de comercial de Altri, o seguinte paso é resucitar estes cadáveres mineiros. 3 xinetes do apocalipse mineiro galego: Corcoesto, Sanfins e Santa Comba, o que tamén deberíamos unir Touro o Pino. Eu pregunto o que pode pensar, que pode sentir unha persoa da contorna, por exemplo, vamos poñer un exemplo, da mina de Corcoesto, non? Alguén do Concello de Cabana Bergantiños que participase activamente nas movilizacións contra o proxecto de Edgewater Exploration e que escoitase a vostede no pasado pleno do día 5, non? Eu creo que a primeira reacción sería incredulidade, non? Como pode alguén poñerse aquí diante deste Parlamento e anunciar que van relanzar un proxecto que tivo unha forte contestación social, que xa pasou por un proceso de evaluación ambiental negativo e que incluso provocou un litixio internacional. Un proceso que deixou un rastro de desconfianza e unha ferida social que aínda non cicatrizou o día de hoxe. Como pode facer alguén iso sin ruborizarse? Non ten nin por estar en contra dunha mina, dunha minería, non? Está en contra do desleixo e rexeita claramente que se volva a escribir a mesma historia de abandono, de contaminación, de beneficios que marchan e custos sociais e ambientais que quedan. E nós consideramos que esta persoa ten razón. Non se trata de dicir non á minería, o que se trata de dicirlle si a Galiza, si ao país. Nada máis e moito.